galega nosa perdeuse, abriouse, desapareceu. Están nos museos ou están esquecidas. De xeito que nun sector tan dinámico como é o sector do mar galego, perdida grandemente a función económica productiva, que tiña moitas embarcacións, que tiña moitos salgazóns de peixe, que tiña os secaderos de peixe de Muxía, por exemplo, é milagroso, casi, que siga a navegar miles e miles e miles de embarcación de fasquía antigua, ou réplicas que manteñen a frasquía tradicional. E acabo de, a propósito de fazer un xogo de palabra. Nun dicionario náutico encontrar a palabra frasquía. No norte de Galicia utiliza a expresión frasquía para a mesma cuestión. ¿No? E quen sigue traballando con todo isto? Que difícil, non é? Que difícil, non é? O profesor Natasha. É un fundal. Bueno, aparece aí o señor outra vez. Eu vou un piñón por aquí. Bueno. Entonces, isto manténse por obra de carpinteiros de Ribeira, amantes da súa profesión, patróns de pesca que confían na habilidade destes carpinteiros de Ribeira, pero sobre todo por obra de aficionados, centos, miles de aficionados, amantes do mar, que manteñen embarcacións con moitos problemas, porque se entenden algo das listas de embarcacións marítimas, saben que a séptima lista é a lista de embarcaciones de lecer, de embarcaciones deportivas, e o problema é cando se quere facer unha nova, seguindo a feitura antigua, a frasquía antigua, porque non reúne as condiciones de seguridade absurdas feitas por leyes de secar, precisamente, non? E esas embarcacións, a maioría, non están xa, por razóns de seguridade, moitas veces absurdas, imagina meterlle un montiño destes, meterlle un mamparo de colisión como se fora un buque de guerra. Vai a pique. Ya está. Punto. Vai a pique o barco. Entón, están dedicadas a actividades de lecer máis que outras cousas. ¿No? Pero claro, eso tamén levou estes novos materiais, estes cambios de producción, embarcacións cada vez máis grandes. Levou a que foran pechando os obradores, as carpinterías de Ribeira. Vou expedir un par de uns números. ¿No? Das 70 carpinterías de Ribeira que había activas en Galicia en 1925, sin activas actualmente 20, nada máis, entre 70 a 20. E das 39, das 39, que son grandes, pequenas ou grandes, carpinterías de Ribeira como o señor Alejandro de Mariños, a 2 km da miña casa, que traballaba el sol, tenía os botes preciosos, máis grandes que tenían 20 ou 30 máis grandes. Que das 39 que había en 1969, un área que o millón coñezo, o sea, que sería o Alto Ártabro, o Ortegal, Mariña de Lugo, e baixando, de aquí para o sur, Cabana, Pontes, Rianxo, Boiro, Ariño, 39 que había, solo 5, 6, 7, 9, siguen activos, de 39 a 9, nada máis, e con dificultades. Concretamente, unha persoa que ya tenía un enorme afecto, Francisco Fra Rico, que o penúltimo carpintero de Ribeira que queda na Mariña de Lugo, en San Ciprián, como que lle gusta decir a ele, lle gusta nada de San Cibrao, nunca entendi por qué, pois este sobrevive a carpintería porque traballa para o Concello de Cervo. Pero que vivo, de Vicedo, Urela, echaron a carpintería de Ribeira que tiña no Vicedo, que se van ver, amago, desde un peirao non que fixeron ali, porque tenía outro tipo de rentabilidade, o que procuraréis falar despois, e en Burela, por iso en Vipo, en Burela, abriron un baladero que traballa en ferro. E de vez en cando fan algo de madeira. E da mesma maneira, foron pechando, foron caendo fábricas de sarga, conserveiras, os secadoiros, que es decía o caso de Muxía, e tantos en tantos peirados. Non? E en resumen, que nos anos 60 para aquí, nos anos 60 século 20 para aquí, pero mesmo inmediatamente no século no que estamos, o patrimonio marítimo tradicional foi no menos e de moito, significa unha memoria que pouco a pouco se está a esvaecer. Felizmente, apreciando que o mar é un dos nosos principales erbos como pouco, e mercé, como lle dicía antes, a positiva teimosía de profesionais do mar e aficionados, de investigadores, das asociacións náuticas, mayoritariamente vencelladas a un milagro que asombra fora de Galicia, fora de España, que a Federación Galega de Embarcaciones Marítimas e Tradicionais
que foi cambiando de nome, que actualmente a denominación é Federación Galega pola Cultura Marítima Fluvial, que habrán que 46 asociacións de momento, a vez próxima que teñen vostedes, son os patexeiros de Sada. E a máis alonxada en Viana do Castelo, que colle varias asociacións no norte de Portugal, pois, mercede a eso, polas aguas do sur de Galicia, navegan gamelas, racús, galeóns, dornas, e polas do norte e noroeste navegan centos e centos de chalanas, embarcacións de media construcción, botes pulpeiros, botes tamburineiros, lucetas, lanchas, etc. Que, menos mal, que empezan a ser recoñecidas, porque até moi poucos anos, aparentemente en Galicia só había gamelas e dornas, dornas e gamelas. Tuvemos que teimar moito a xente. Eu son vigués de adopción, direiches, vigués consorte, non? Pero a xente que somos do mes arriba tuvemos que pelexar moito con compañeros de outras asociacións do sur de Galicia para darlles a saber que no norte de Galicia había embarcacións diferentes, bastante diferentes e moitísimas. E sobre todo que había unha tipoloxía moi variada. A semade de que isto nos permita mirar o futuro con certa esperanza, certa, hai dous anos, moita máis esperanza que agora, direis que esa destrucción do patrimonio que houve, que é igual que se están restaurando as antiguas, están construindo outras, imitando as antiguas, con moitas dificultades legais. Normalmente teño aquí, o que pasa que é moi mala, un novo mini, que tiña unha embarcación preciosa, o Pajarito, unha embarcación de moitos anos, os anos 30, do 1906, nada menos, construída en Perves, e decidiu facer un igualito. Un barco que estaba navegando desde 1906, e no ano 2006 decidiu facer outro igual. Mini, que o gana a vida como conductor de ambulancia hasta ahora, e, como somos os de moitos lugares de Galicia, así, e dixo, vou facer o barco. Non encontrou o carpinteiro, non encontrou o material, que é difícil. Poden mirar en internet unha página que abriu que chama botedepao.net e que vou foi metendo todo, de como foi buscando os materiais, os planos, porque para facer unha embarcación de 4 metros fai falta, perdón, de 4 metros, de 4 metros medio para diante fai falta un proxecto que se vira a lavar, nada menos. Bueno, pois ele conseguiu acolléndose a unha normativa en sí, para móveis antigos, alucine, en colores, para móveis antigos, que se va facer un bote igual. Un bote igual. Despois é moito pelexa. Que é o bote de pa, chamase bote de pa. E que van ver que é exactamente igualito que o Pajarito. Pasa que non. Hai botado, non nos mira. Entón, foron construíndose outras réplicas, foronse restaurando sobre todo moitas. A mín deu-me sempre moita dor cando vou mirando por aí adiante, pola Ribeira, se vexo unha embarcación. Miren, outro día, non, aí ano pico, descubrín Barada, nunha rampa, Ponte de Eume, ao fondo, está a zona pesqueira, non? Unha embarcación preciosa, de madeira, non? Estaba ali, no peirán, no vidre, non? Dixen, bueno, agora, aí era para a enterra, para reparar. Estuve en Ponte de Eume, verá, 15 días, eu vivo 10 km de Ponte de Eume, a semana pasada, non me acordo, non? Cando estén ali, está, desfacemos, non? Vas vendo como as embarcacións van máis perdendo. Moitas veces por problema de que non teñen papeles para realizarlas, hai un tráfico moi curioso de papeles, etc. Pero, en moitos lugares, igual que están a restaurar embarcacións, tamén están restaurando o patrimonio inmóvel. Como pode ser, e vou citar tres casos nada máis, como é o caso do muelle de marés de Marés que hai en Muros, chegando a Muros, porque non chegan en un caso, unha fábrica de Salta, salgazón de peixe, transformada en Alán, na ría de Alán, en hotel, ou, seguir tan longe, en Ares, unha antigua fábrica de salgazón de peixe, transformada en restaurante. Por exemplo, cambio de uso. E con isto, imos pasar ás embarcacións, ás tipoloxías tradicionais desta zona norte de Galicia, e tendo en conta un elemento, que, por exemplo, van ver como van cambiando o aparello bélico, as embarcacións, que no mar, como escribiu Francisco Calo Lourido, no mar hai apego á tradición sempre, pero sobre todo ter exposición á novedade. Se é ridículo querer pescar calamares con unha liña de fibra, natural actualmente, con unha potera que se interruxa. Se é unha liña que queremos a rentabilidade económica, haberá que utilizar outro tipo de liña.
Ben, como lles decía, no norte e no oeste de Galicia a variedad de embarcacións foi e sigue sendo amplísima, enorme. Máis que en calquera outro lugar das costas da Península Ibérica e as Canarias e as Baleares incluídas. E as causas son tanto xeográficas como históricas e polos oficios marítimos aos que se foi dedicando e ao que se dedican unhas outras embarcacións. Vamos a ver, a costa que pense por un momento, que vende Asturias cara aquí navegando, e pasa a rasa asturiana, prácticamente sin entrantes cara a terra, e siguen sin entrantes cara a terra, prácticamente excepto artificiais, o sea, portos artificiais, a Segurera, por fin un exemplo, pasa a ría de Ribadeo, a ría do Veo, como digan a chamar, que é máis lóxico, e até que siguen a Viveiro e que ría, bueno, hai un pouquinho de nada en Foz, en Fazouro, pero que queda pechada coa mare baixa, porque é unha barra moi grande. E continúa en toda a costa. Entón, esta costa está configurada por moitas millas de mar aberto, de costa aberta ao mar, con moitos acantilados e con praias de moi complexo ou imposible atraque de tomar, Barrañán, que este é un exemplo, e rías pequenas. Miren, a ría de Ferrol son 25 km cuadrados de lamia de agua. A ría de Alonso son 250 km de lamia de agua. A rías, a ría Corrión, son rías pequenas. Pensen aquí, que vou vir de arriba para Co, a ría do Eo, a de Viveiro, a do Arqueiro, a ría Ortigueira, a ría de Cedeira, a de Ferrol, a de Ares, a de Pontedeume e Betanzos, que non hai que eran chamar, a ría da Coruña ou, por chamar de ría, a de Camarines. No? Son pequenas, comparadas coas que hai de para baixo. Muros Noia, por pedir un exemplo, por xan lles contos, se acaba da Costa da Morte, doblan, e si, os de Corcubión, que son como son, chamalle aquelo a ría de Corcubión. Pero os alerta completamente. Sigue, métese por Quilmas, por Carnoza, todo mal aberto, doblan en Muros e sí. Aí tenen a ría de Muros en Oia, pero moi aberta tamén. ¿No? Pero vamos, é outra cousa. ¿No? E estas rías están separadas por un relevo moi accidentado. Por unhas caleas montañosas que chegan ao mar como grandes por montoños. Miren, o caso para mí significativo é Cariño Cedeira. Desde o momento que teñen a Serra da Capelada, no medio, ¿no? Os Aguillóns, Cabo Ortega. Pero que se metan donde se meten, o sea, que empecen por Cabo Prior, Ortegal, ¿eh? Estaca de Bares, Morá, o promontorio de Morás, os Montes de Burela, as Penas Brancas, máis para lá, ou aquí o Xalo, que é situacións do Xalo. E isto eleva a que porto a porto, de xeito tradicional, cando as comunicacións por terra eran moito menores, teñen en conta que aquí algunhas persoas da miña xeración, ou algo maiores, e somos a primeira xeración que empezamos a desplazarnos con certa facilidade. Pero que antes había moi pouco motivo para moverse, para se desplazar. É que na aldea, me da igual, no interior ou costeira, máis ou menos se producía todo o que permitía vivir día a día. Os desplazamentos eran extraordinarios, cando había que ir á vila, á capital comarcal, ou